Por aquí en el tiempo circulaba mucho estas cuando luego estaba en la construcción, estas pesetas. Antonio rememora peseta. Eso fue lo que más tuve, pero aquel de 100 pesetas yo nunca acordé, aquel. Pero claro, es de 31, ainda no nacera yo. Recuerdo que son cosas de antes que ahora no las ves. Cousas de antes que gañaron valor co paso do tempo, como a este chamador de portas que ten preto de 200 anos. Antigua, esto sería dunha antigua casa solariega, porque sea un poquinho grande. Se fora máis pequeniño, pues eran pisos corrientes ou casas corrientes. Recordos e pezas do baúl dos avós que os lucenses tiveron a ocasión de bucear entre elas na Feira de Antigüedades de Sarria. Artigos de todo tipo, entre os que máis interesaron os instrumentos musicais, algúns do século XIX. Os clarinetes, os asos, a tuba, bueno, todo este tipo de oxetos que a xente... Además, chamame a atención, porque nenos, hai un neno pues, que onte se pasaba, volvía e decía e que non podo parar de vir por aquí, e cada 5 minutos volvía a ver outra vez as pezas. E bueno, eso está moi ben, porque é cultura, ¿no? Bueno, penso que é moi importante. Avelino, sen embargo, decántase por saborear o pasado. Esta colla é buenísima, porque ten moitos anos pola solera que ten. O demais hai 40.000 botellas aquí en Sarria para comprar. E o que buscaba pezas para decorar a casa, contaba co asesoramento desta deseñadora de interiores con propostas como estas. Os bancos de carpeta están ahora pues, moi en tendencia para colocalo na decoración actual, pues, un pouco buscándolle outro novo utilidade. Está tamén, por exemplo, non sei se te das cuenta, pues, a instalación dun remo antigo, dunha pala de canoa antigua cunha instalación eléctrica, cas bombillas tipo Edison, que son as de filamento, que se levan moito ahora, pois mira, pois para montar pois unha lámpara distinta pois encima dunha mesa de comedor ou como está para separar ambientes como está aquí. Pese a choiva, por Sarria pasaron esta fin de semana moitos curiosos e amantes do antigo. É unha cita que ve moitísima xente de toda Galicia, acercarse hasta aquí, porque a verdade é que temos maravillas nas nosas tendas de anticuarios. E, bueno, a parte dos nosos, dos sete, pois veñen da zona da Euroregión, que sería norte de Portugal e Galicia. Pero ademais, o Concello completou esta cita con exposicións e demostracións en vivo de artesáns da provincia para impulsar o seu traballo.